día. Son Samuel Caballero, o alcalde de Vigo, e veño a inaugurar o Festival de Nadal no Cole de Cea. Comezamos co conta atrás. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Comezo Nadal no Colexio de Cea. Agora sí, benvidos, benvidas e benvidos a este Festival de Nadal do curso 2022-2023. Estamos moi contentas de poder celebrar de novo estas datas tan sinaladas todos xuntos, xa que a pandemia non impediu estes últimos anos. Comezamos este Festival de Nadal cunha obra de teatro creada polas profes de infantil, chamada Paseando pola Contorna. Esta obra será interpretada polos máis pequenos do cole. Un aplauso para eles. Ola mañá cedo ou a fonte de Louredo, collo auga no balde e volvo para Vigoedo. Pasei a Ponte da Mirela, pasei dunha carrella, pasei detrás dunha moto a Lavandeira. Vai, Maurinho. O mosteiro subín.
pero las aseas y los peregrinos a pasar. La fuente de Costela por una versa bebía, la versa estaba rechada y la gata la vertía. Por la base tuyo cantar, de adolescente está, por tus bandabazos nos van a falar. A xente leva un caldeiriño, contan unos contos e volven paseriño. Sol parece de noche, parece de noche, lindos, lindos ojos, lindos cabellos, los tienes verdes, no sé.
Estou mendea, xa provei o pan, xa bebi nezote para que quero máis. E seguimos cos pequeniños, que non se cantan. Cantarán nosa panxoliña O Abeto está baleiro, tamén escrita polas profes de infantil. Un aplauso. Hello. Yeah.
Santa Claus chegou ao teu fogar. É unha adaptación da peza original de John Frederick e Javen Gillespie. A cantar todos, que o retrouxe moi fácil. Un fortísimo aplauso. que se vaya a jugar. ¿A jugar? Cuido que fica longe de aquí. No vai ter más comunicaciones aquí, pero para llegar a esas comunicaciones Vaya, como esto tema de transporte público en este país, me van a descansar una vida. Ay, Claudia, ¿este es el lugar de Vila Mayor? No. Chamaronme para que vaya a reparar una avería de la Isabel. Pues tengo cosa de dirección. Ah, ya me parecía que no había tanta gente. La xente micrófono non ha de trabalho. O rural está ficando baleiro. Por certo, que cosa está su traballo? Si está sucio lo limpio, si está roto lo arreglo, si está estropeado lo arreglo, si está oscuro lo más clarito, si está sucio lo limpio, etc. O sea, que ustedes por sempre me estuvo su amigo. Así es, si me disculpan voy cara a Vila Mayor. Hola, mira una taza de la plata. Estoy fugiendo para que no me case. ¿Y ustedes? Soy Germán, de tal de
Hola, ¿sabes esto cuando una cartilla de fachada de bebés? Uy, no. Sonaría con cartilla con esta expresión. ¡Qué desastre! Si quiere poner dinero aquí, es muchísimo. Muchas gracias, es todo muy amable. Sí, somos. Os Reis Magos de Oriente. De que fan aquí? Pois a pasada la cabeza dos personajes e subir para as chimeneas arriba e abaixo, arriba e abaixo. Estamos nunha natación. Imos á praia. Pois por aquí non se vai ao mar. Estamos no día de esto. De conte lo que vamos para estera polar. Gana a cancha hoy. Veña, non vos olvides. Vamos a playa, que no falta eso. Voy a pedir por allí para ir a tomar. Hola, no me interesa tanto de la cooperativa que te explico. ¿Qué es? Peixe, pero algo muy loco. Ah, ¿en qué les mantiene que preciso? Y por el hashtag Disculpe, escoitei algo sobre a contaminación. Eu sei moito o tema. A você que deu fe, pero non son vostedes? Ah, pois, eu son Néstor Funesto, antigo ministro suízo. Está dicindo a verdade, toda a verdade. Antes de toparme con este meu amigo, era un malévolo vermelho e só pensaba por aí. Menos mal que ahora cambiache de amarillo. No máximo unha das potencias de madeira. Li nun bello libro que Aldea de Vila Solbor é un lugar cheio de preservado. Sobre os na procura do delito fiscal. É un tramo de marcha. A ver se teu com a lua antes de passar a mulher a fora do centro. Não me dá a casada? Sim, eu vou a cazadora. É bem que ela te canta estupendo. Não me encanta na igreja. No, só quero cantar en verbo. Pero en verbo se puede casar. ¿Por qué? Hay que hacerse bien un curso de estación. Exacto, curso da vida, curso da naturaleza. O inverno é necesario para que se verán en outras partes do mundo. Se non tivese uns invernos, pode que non habería, por exemplo, agua, se non se podería vivir. Hola, ¿mira un astronauta? Luxo. ¿Pero qué se ha puesto? Luxo, tías. Hola, no digas nada. Es que hay unas prácticas, no sé lo que digo. Pero a no me decaté. Pues esta noche voy a ir con mi hermana. ¿Que no te sacaron dónde iba? Fui de Calúa, o Marte, o Neptuno. Y antes tenemos que evitar todos los que ponen un en la lua antes que no. Va a volar, pero no fuera radiante. Menos mal que usted no tiene que lanzar flechas, si no va a la efecta. Odio, y no más el ser, se veía que colleu a día libre. ¿Qué lleva usted? ¿Qué lleva usted aquí? Son un ambiente coleccionistas. ¿Y no le va a dar así una cámara de fotos para retratar los atardeceres? Nada dicho, más y más es lo que ya me pilla. ¿Qué va a poner si yo me estoy aquí? Las están las puestas mariposas. El marido de su mancha. Un vídeo y una discusión. Sí, pero antes tengo que hacer una cosa. Uy, sentí una punzada en las costas. ¿Cómo? Es imposible, realmente imposible.
que? Eu levo todo o día repartindo cartas, mas hoxe decatei de que non hai lugar mellor que ir a Sopor. E ao final, ese foi o maior estación de tren. Pois a panxoliña que van interpretar os nosos compañeiros titúlase Polerpiña. É unha adaptación ao galego de Nerea Seijoso. Adiante.
alá. Hola, señor Lolailo. Olé! Señor Lolailo, é verdade que vostede é un gran experto sobre a guerra entre a República de Roblecito e a República de Sanjenjo? Sí. Además, aquí traigo un meu asistente. É o nome de Ciara. Foi o antigo asesor da República de Sanjenjo. Aparte, meu cuñado, Ola Bautista. Un placer estar aquí. Vamos ca entrevista. Señor Lolailo, que pensa vostede sobre o uso de bombas atómicas que quere lanzar o presidente da República de Sanjenjo, o señor Baldomero Repipi? Sí, efectivamente, o señor Repipi amenazou en tirar bombas atómicas a todos que conten chistes malos e saquen malas notas. Así que hai moitas posibilidades de que caigan moitos, porque hai un conxunto de malas notas e chistes malos. Pero iso é terrible. E como facemos para evitar as bombas? Non se preocupe. Aquí teño un remedio infalible. Por favor. Se vedes que caen bombas atómicas, utilizad este modernísimo artiluxio. Unha maniobra de apertura facilísima. Mira de que liña. Material de primeira calidade. Sirve para darle no cu un rapaz e para as bombas atómicas. Ademais deste, témolo en diferentes modelos. Vel aquí o modelo funerario, para levar a todos aqueles funerais enterros os que vaiades. Aquí o modelo aficionados a Hannah Montana, que, bueno, como ninguén o comprou, está rebaixado. Son 1000 euros. Aquí está o modelo infantil, aclamado por... Bueno, xa vedes, todos os rapaces o queren. Aquí está o modelo máis triste de todos, o modelo depresión, para todos eses momentos tristes que vivides. E aquí o modelo estrela, o mellor de todos, o modelo de peto. Este modelo pódese levar no peto e é moi cómodo se vas pasear. Alguén do público desexa algún? Tomen, señoras. Bueno, aquí está. Bueno, continuamos ca entrevista. Señor Lolailo, que pensa vostede sobre a radioactividade? Non se preocupe. A raio seguirá coa súa actividade. A raio María, o COPE, o raio nacional. Pero o máis preocupante é o reggaetón. Tenemos probas de xente que perde o cerebro por escoitar reggaetón. Entón, señor Lolailo, cal é a solución se nos cae unha bomba atómica e escoitamos reggaetón? Nese caso tan desesperado, o mellor é rezar a San Antonio. Bueno, público, pois con esta resposta tan científica xa quedamos todos máis aliviados. Retomamos o festival. Adeus! Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
ciencia. O alumnado de quinto e sexto de primaria vai nos informar sobre o último fito histórico que revolucionará o eido enerxético. Estamos a falar, como ben sabedes, da fusión nuclear. Traeré de lo tema ben preparado, non? Subides en medo, que é unha broma. Xa sabemos que ides alegrarnos o día cunha rolda de chistes. Chistes sobre a fusión nuclear, non si? Non, muller, sobre o tema que lles dé a gana. Un forte aplauso para eles. Hai tempo vi un volcán que nacera fai pouco, estaba empezando a falar e chamaba a súa nai. Magma, magma. Un vampiro topase coutro que leva a boca chea de sangue e dille: onde conseguiches esa sangue fresca e deliciosa? Vichos aquel muro de cemento dali? Sí, pois eu non. Mamá, picoume unha serpe. Cobra, fillo, non, picoume gratis. Había unha noiva que iba a comer co seu mozo a un restaurante. Ela atopou unha mosca no prato e dixo ao camareiro: camareiro, sáqueme este animal de aquí. E o camareiro sacou a patadas ao noivo. Sabes, o meu irmán leva 4 anos andando na bici, pois xa debe estar moi lonxe. Doutor, non como, non bebo e non durmo. Que teño? Está fame e a sono. Mamá, no colegio me chaman interesada. Por que, filla? Se me das 10 euros, digoche. Nai, na escola, o mestre fixoume unha pregunta. Eu fui o único que contestei. E cal foi que meu fillo, e cal foi a pregunta que non fixo os deberes? Era un cociñeiro tan feo que fixo chorar as cebolas. O señor presidente vai anunciar as Olimpiadas. Non, señor presidente, os Xogos Olímpicos non se ven. Que digo un labrego xaponés. Se xacho, xa xudo. Como caben 5 elefantes nun coche? Abrindo a porta. E como caben 5 cebras no mesmo coche? Sacando os elefantes. Nai, podo ver a tele? Claro que a podes ver, pero apagada. Eran dos veciños discutindo se aquilo era a lúa ou o sol. Iso é a lúa, non o sol. Despois pasa por ali outra persoa e pregúntalle: estamos discutindo se aquilo era a lúa ou o sol. Vostede que di? A mí non me pregunte, que eu non son daqui. Había 3 irmáns chamados Parvo, Ninguén e Ningún. Un día Ninguén caeu ao río e o seu irmán chamou a policía. Policía, policía, Ninguén caeu ao río e Ningún o está xurando. Vostede é Parvo? Sí, moito gusto. Un día, 2 borrachos ian dormir nunha liteiras. Un na liteira de arriba e outro na liteira de abaixo. O de arriba ponse a rezar: con Deus me deito, con Deus me levanto, ca Virxe María e co Espírito Santo. E de súpeto cae a liteira ao borracho de abaixo, que lle di: e iso pasache por dormir con tanta xente. E ando as pulgas saindo do cine e dille unha a outra: imos andando ou collemos un carro?
Agora imos viaxar ata un lugar moito máis brillante que Nova York, Vigo, porque esta panxoliña podería ser unha homenaxe a Don Abel Caballero. Efectivamente, Iria, este vilancico titúlase As luces do Nadal, de Magín Blanco e María Falque. Sí, Laura, e van a interpretar as rapazas e rapaces de sexto de primaria. Un fuerte aplauso para todos. as consecuencias desta guerra entre Roblecito e Sanjenjo na súa vida diaria. Vamos. Boas, profe Raquel, como está? Ben. Perfecto. Queríamos saber as consecuencias na súa vida. Que lle custou máis? Encher o depósito no seu yate ou a calefacción na mansión? E, por suposto, a calefacción na mansión. Entendo. Bueno, moitas grazas. Vamos vir por aquí a preguntar a un profe... Aquí. Hola, profe Conchi. Hola. Queríamos saber como vostede, co que inflaron os precios e as bombas e todo desta guerra, como pode vestir tamén e ser a máis elegante de todo o profesorado de todo o colexio. Hai que reciclar, sempre reciclando e a rebaixas. Perfecto, moitas grazas. Pois volvemos por aquí. Vamos. Aquí temos a tres señoras do pobo.
afectou a vostedes esta guerra? Ai, meniña, alégrame que me preguntes. É que isto é increíble, non o pode creer. Pero que pasou? O pienso dos gatos. Subiu unhas 60 pesetas. É que non se pode creer. Isto é culpa dos políticos. Entendo. Antes alimentaba con uns 40 ou 50 gatos. Ahora apenas alimento uns 20. Non se pode creer. Claro, claro. Entón, os gatos teus roubaron as sardiñas que tiño por xantar. Home, porque os teus cans andan a roubar os bolsos que tiño co caldo. Claro, claro. E é unha fresca, veña tú. Parad un pouco, o que máis subiron foron as piruletas. E por certo, rapaciña, que riquiña mes, e que vestidiña vas. Ti que traballas, non sálvame. Saluda a Belén Esteo. Non traballo, non. Bueno, igualmente, dame unha piruleta. Grazas. Que diso? Esto engorda moito. É mellor un kiwi. Tío, é unha porcallada. É moito maior os tomates da miña horta. Que esos poucos. Non. Por iso teño que engordar. Iso é unha salada de mellor. Non veñas con historias, Non digo yo. Pero que mellor. Corre, vámonos, que isto sí que é unha guerra. Comunicamos agora ca nosa compañeira Felicidade, que está en directo na guerra en Roblecito. Como estás, Felicidade? Ben, grazas. Estamos ahora mismo aquí en directo en Roblecito. Están caendo as bombas como caen os suspensos enfermedades. Tome, isto é un artiluxo para protexerse das bombas. Moitas grazas. Esta situación é desesperada, é terrible. Look, I'm bonito. It's artificial fires. Beautiful. Todas as cidades están destrozadas. Está todo horroroso. Pero vostede que fai? Que fai? Que me pinta de túas, e quédase comigo. Fora. Aí está xente nova. Fora. Outra vez ao noso festival. Temos reunidos os mellores agentes do noso país que están axudando a República de Roblecito contra Baldomero Repipi. Benvidos, señores. Empezamos entrevistando a xente secreta. Hola, que tal? Hola, boas tardes. Como me pode dirixir a vostede? Ai, non, o meu nome é super secreto. Nadie pode saber que me chamo Pancracio. Sabemos que as nosas tropas están concentradas para atacar. Onde están? Esa operación é super secreta. Nadie pode saber onde están as nosas tropas. Sería un grandísimo error. Se o enemigo sabe que as tropas están en Madrás, destrozaríannos. Cando será a operación? Señora, pero vostede que pregunta me fai? Eu non lle podo dicir que a operación será ás 3:07 neste mesmo lugar. Como que? Última hora, as nosas tropas acaban de ser atacadas. Que sorpresa! Bueno, eu marcho que teño que ir coller unha cousa. Ahora vamos falar ca nosa piloto de avión, a xente 99. Poderíame contar as operacións? Pois claro que sí. Mire, o primeiro día collimos o avión de recoñecemento para facer unhas fotos. Despois de pasar por bombardeos e casi perder o avión, íbamos a sacar as fotos. Pero non tiñamos a cámara, esquecerámosla na casa. Válgame Deus. O segundo día, na metade do camiño, acabósenos a gasolina. Me cachis. O terceiro día olvidamos os avións na casa. Eu de verdade non sei como puidemos olvidar os avións na casa. O cuarto día era festivo. Eu os festivos non traballo. Vostede traballa os festivos? Non. Pois entonces eu tampouco. O quinto día era comida familiar. E a comida familiar non se lle di que non, que despois a avó ponse feito un basilisco. Claro que sí. O sexto día funlle pasar a ITV ao avión. E xa quedou no taller. Entonces xa non fomos traballar. Pero entón, cando vai volver de tomar as operacións? Pois non sei, pero eu marcho que teño avión en dobre fila. Tamén temos o señor Augusto, o que se dedica a espiar as conversacións telefónicas de Baldomero Repipi. O seu traballo é aburrido. Señor Augusto, o seu traballo é aburrido. Como di? Digo que se escoitar as conversacións telefónicas é aburrido. Como? Que se o seu traballo é aburrido. Como? Que se o seu traballo é aburrido. Tranquila, non perres tanto.
Séntate, séntate. Sí, non para de chover e hai que recoller as patacas, que senón o jabalí ven máis comer. Mirade, este é o meu despertador, o que me avisa para tomar o xintrón. Agora volvo. Tamén temos o señor Facundo, que é o encargado de dar as ordes. Usted ten que ser rápido dando as ordes. Está de acordo, señor Facundo? Pero que me robou o xintrón, que me vai estupar o corazón. Será. Son Bernardino, natural de Cazurraque, parroquia de Vales, emigrado a La Pampa, Argentina, e veño visitar o cole de Cea. Camiño paseniño preto do río Mañoso, pero teño presa por chegar ao cole que mola. Diantre, que é todo isto? Pero sorpréndeche como neste río pescaban moitas troitas. Antes que estaba limpiño, pero os mozos tiraban o lixo ao río. O único que limpaba era o calle de cova, só cansouse. É intolerable. Aos mozos e as mozas de Cea vulles cantar as 40. E co de covas o barredor estrearei a vara de Bimbi. A ver, Claudio, que pasa por Cea, a Comunidade Económica Agropanadeira? Ven aquí o emigrante chalequito e tirantes enredando ao que barre as miserias desta vila. Claudio, que ixas teño de ti? Mira como está arriba. Ai, que foi iso? Tiñas un salto no pantalón? Señorito de La Pampa, pensa que son parvo. Parvo non, o seguinte. Falcatueiro, entrar no tramiqueiro. Queres que che porres? Quero. Este home está enviallado. Vou chamar ao cura, a ver se non está vendo algo vivo no Vaticano. Don Luís, este home está endiañado. Imoslle practicar un exorcismo. Sal fora, diante. Galopín, que lle fixetes ao Claudio de Covas? Ao parapente espiriteiro, para que deixase aos mozos de Cea facer o botellón tranquilos. Ai,